Boas tardes aquí a todos e a todas neste acto de homenaxe a Alexandre Bóveda no Día da Galiza Mártir. Todos os povos negados e anulados políticamente teñen algo en común: o afán promovido sempre desde a correspondente metrópole por anular ese pobo e por xerar unha percepción de minusvaloración dentro da nación dominada, facéndonos crer que non temos entidade propia, que non temos dimensión, que somos un pobo inútil, un pobo que por nós mesmos non imos a ningún sitio, inculcando, en definitiva, algo que aquí temos denominado históricamente autoodio. Neste esquema ideolóxico, moi valioso, moi funcional sempre para a metrópole, neste caso para o Estado español, ten un lugar fundamental a historia. Ou, se o preferides, a censura histórica, a súa manipulación, a súa falsificación. Aos galegos e as galegas históricamente non só nos roubaron a base material da nosa terra, a nosa base produtiva, a capacidade de xerar riqueza e postos de traballo. Non, non foi só iso. Roubaronnos tamén a nosa historia. Sabío moi ben un compañeiro, un amigo, un camarada incansável, Loiso Velleiro, que dedicou unha parte moi importante da súa vida precisamente á recuperación da historia secuestrada. E fixéronnos crer nese esquema tan funcional, neste caso para os grandes poderes do Estado español, que os galegos e as galegas non éramos nada, que non valíamos para nada, que por nós mesmos éramos incapaces de conquistar calquer obxectivo, que para triunfar nesta vida o que había que facer era, primeiro, irmos individualmente, nunca colectivamente, e sempre, sempre renunciando e renegando do que somos colectivamente. E por que tiveron sempre ese obxectivo de anularnos históricamente, de roubar a nosa historia? No caso galego está ben claro: para ocultar algo trascendente, e é que o proceso de dominación histórica de Galiza non se fundamentou na docilidade ou na sumisión ou na obediencia cega do noso país. Galiza, o pobo galego, sempre lle opuxo resistencia ao longo da historia en todos estes procesos de dominación. Sempre, sempre houbo galegos e galegas, sempre houbo, se mo permitides, heróis na historia do noso país que foron quen desenfrentar ao longo de todo ese proceso histórico as chaves que supuñan dominación, dependencia e por riba baixo chaves agresivamente coloniais. E durante séculos houbo galegos e galegas que morreron e que foron asasinados precisamente por defenderen a súa patria. Non nos enganemos. Agora que estamos nun período de balbordo e de confusión, onde todo o mundo é galeguista, onde todos o 25 de xullo lle dedican e lle poñen no sartego de Daniel Castelao unhas flores, onde todos din que son galeguistas, non nos enganemos. A Alexandre Bóveda matárono porque era nacionalista galego. Matárono por iso. Matárono e frente a iso non cabe manipulación ou falsificación posíbel, porque co outro inténtano, en concreto con Daniel Castelao. O de Castelao é un proceso de manipulación absolutamente parello o que significou Alexandre Bóveda. A Daniel Castelao non puideron liquidalo na terra, pero morreu, lamentablemente, no exilio, na Argentina, en 1950. En este caso, a falsificación histórica, a manipulación do que significou a figura de Castelao si está perfeitamente documentada. Mirade, inmediatamente após a morte de Daniel Castelao, a Dirección General de Prensa del Movimiento enviaba a redaccións de todos os xornais, de todas as emisoras radiofónicas en todo o Estado español, unha instrucción que temos, que está perfeitamente documentada. Fixadevos que estamos a falar do ano 1950, pero tirade, cando vos la lea, as conclusións correspondentes, porque seguen vixente as mesmas chaves de manipulación e falsificación histórica. Fixadevos na vixencia, na actualidade, desta instrucción da Dirección General de Prensa del Movimiento. Leo
no seu orixinal español non por unha cuestión de bilingüismo que agora está de moda, senón por rotundidade na súa transcripción literal. Di así: habiendo fallecido en Buenos Aires el político separatista Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, se advierte lo siguiente: la noticia de su muerte se dará en páginas interiores y a una columna. Caso de insertar fotografía, esta no deberá ser de ningún acto político. Se elogiarán únicamente del fallecido sus características de humorista y caricaturista, como si fuera un tonecho. Continúo. Se podrá mencionar su personalidad política, siempre y cuando se mencione que aquella fue errada y que se espera de la misericordia de Dios el perdón de sus pecados. De su actividad literaria y artística no se hará mención alguna del libro Siempre en Galicia, ni de los álbumes de dibujos de la Guerra Civil. Estas mismas tácticas de falsificación e de manipulación, neste caso de Daniel Castelao, si cadra tamén de Bóveda, siguen vixentes. Aínda lle puxeron flores o pasado 25 de xullo no seu sartego, na súa tumba, diante dos seus restos, aqueles que persiguen o idioma galego, aqueles que combaten abertamente aquilo polo que deron a vida Alexandre Bóveda e Daniel Castelao. Xa está ben de tanta visión idílica, dese galeguismo plano, inofensivo. Se está ben desa apariencia bohemia do que podían representar no seu día Daniel Castelao ou Alexandre Bóveda. Lois Tobío, nas súas propias palabras, falaba de Bóveda como dirixente e militante dunha organización política do Partido Galeguista, e a iso lle entregou os maiores esforzos da súa vida. Así, literalmente, o describía e o definía: o home de acción, o talento organizador, mente clara e vontade enérxica que impuña a todos pola forza da razón, dando coherencia e disciplina ao partido. Este era Alexandre Bóveda, un militante nacionalista que era consciente que os procesos de transformación social e máxime nun horizonte libertador para a nación galega se teñen que fundamentar na organización, amigos e amigas, e non só en actitudes, por moi meritorias que sexan, individuais ou voluntaristas, na organización colectiva, na posibilidade de organizar xente, de organizar pobo e transformar así a sociedade e conquistar metas políticas e non só de carácter culturalista. Mais o nacionalismo galego, ben o sabedes, non é só historia, e moito menos non é historicismo. O nacionalismo é presente e o máis importante é futuro. E digo nacionalismo galego, porque foi, volvendo a Daniel Castelao, el mesmo quen dixo que após a morte, o martirio, o fusilamento de Alexandre Bóveda, desde ese momento os galeguistas ou son nacionalistas ou non son nada. Así dixo Daniel Castelao após a morte de Alexandre Bóveda, e nacionalistas somos. E temos retos por diante como nacionalistas, estrategias a longo prazo, no horizonte, irrenunciáveis para nós, mas tamén retos no curto prazo, no máis inmediato, de carácter táctico. Eu queríame centrar en tres delas que considero son as máis importantes. En primeiro lugar, é importante que estemos dispostos a librar unha batalla en defensa da lingua galega, do noso idioma nacional, da lingua galega, da única lingua propia de Galiza e de uso maioritario na poboación galega, mesmo en termos democráticos. Non existe democracia merecente de tal nome nun país no que se exclúe a lingua propia e de uso maioritario na súa poboación en moitos espazos de tipo oficial ou de uso social, mentras o galego está excluído de boa parte da administración, da sanidade, da igrexa, da xustiza, das relacións económicas e sociais, da banca, das notarías, do cinema, da maior parte dos medios de comunicación, por certo logo perfeitamente subvencionados. Por tanto, democracia en rigor exixe tamén dereitos democráticos colectivos, o dereito que temos galegos e galegas a posuirmos un idioma, a exercer
con naturalidade, con normalidade, a posibilidade de relacionármonos nese idioma todos os días do ano, en definitiva, para vivir en galego. E isto está moi lonxe de se dar en Galiza. Este mesmo ano, amigos e amigas, houbo xente neste país que perdeu o seu posto de traballo por atreverse a falar en galego. Isto está pasando aquí. Mentres o idioma dos galegos e galegas estea discriminado, marxinado, desprezado, minusvalorado en moitos ámbitos da sociedade, en rigor non podemos falar de democracia. Non hai democracia nin dereitos democráticos individuais en povos que non teñen dereito á utilización colectiva da súa lingua e están desprovistos da capacidade de decisión política á hora de poder resolver os seus problemas fundamentais. Vou vos confesar que eu particularmente, unha das razóns que me fixeron facerme nacionalista é lembrar aquela situación, aquela peripecia horrível cando eu era apenas un neno e acompañado da miña nai, un funcionario público pagado por todos lle di a miña nai con desprezo: hábleme en español. A partir de aí xa poden dicir o que queiran. Nós, que non nos consideramos superiores absolutamente a ninguén, o único que queremos é reivindicar o dereito á normalidade e á naturalidade no noso propio país. Son eses, se mo permitides, renegados, aqueles que siguen as instruccións da Conferencia Episcopal Española, aqueles que din que o hino galego, o noso hino nacional centenario, é un hino racista e xenófobo, aqueles que afirman, como di estes días un xornal, que poñer a toponimia original galega na sinaléctica das estradas e autoestradas, poñer, por tanto, Sanxenxo, Pontecesures, Vilagarcía de Arousa, pode provocar accidentes de circulación. Eses que defenden a tese pintoresca de que o galego é un idioma imposto en Galiza, a eses temos que dicirlles que non hai nada peor na vida, non hai nada máis triste que ser un renegado, que renegar da terra da que un naceu, do idioma que mamou e do pobo ao que un pertence. Iso é o peor que pode haber na vida. Hai uns días o Partido Popular registraba formalmente no Parlamento de Galiza unha proposición non de lei pola que solicitaba, fixádevos, a prohibición ao uso escrito ou oral da palabra Galiza, que para nós, para moitos de nós, é o nome xenuíno da nosa nación. Queren prohibir que se poida escribir ou que se poda falar utilizando a palabra Galiza, segundo unha iniciativa parlamentar formalmente registrada no Parlamento de Galiza nos últimos días. E como queren continuar? Censurando en pleno ano 2008 precisamente ese libro de Daniel Castelao, O Sempre en Galiza, que afortunadamente figura nalgunhas, non en todas, lamentablemente, das bibliotecas, das librarías ou da propia biblioteca do Parlamento de Galiza. Até onde queren chegar estes señores? Vivimos nun tempo de recentralización do Estado que conleva un retroceso tamén en termos ideolóxicos importantes. Cousas que pasaban hai 20 anos e que considerábamos felizmente superadas, de novo volven a porse en evidencia e temos que ser conscientes diso e a porse en riba da mesa. Eu lembro, e seguro que o compañeiro Luciano Sobral tamén, alcalde de Poio, compañeiro Nito, como un anterior alcalde de Poio, nos anos 80, a altura dos anos 80, fixo unha resistencia a admitir o topónimo propio de Poio, impoñendo Pollo. Ese mesmo alcalde, daquela, dicía que non estaba disposto a tramitar nin a aceitar ningún expediente ou ningún escrito en galego no Concello. Entrou o Bloque Nacionalista Galego. Pasaron 20 anos. 20 anos que non é nada na historia dun pobo. E que temos agora? Hai apenas uns meses no Concello de Poio debatíase unha moción nacionalista en defensa da lingua galega, polo dereito a vivirmos en galego, felizmente aprobada en moitos concellos do noso país. Partido Popular e Partido Socialista uniron os seus votos para votar abaixo esa moción nacionalista baixo 3 argumentos fundamentais. O primeiro,
que o galego é un idioma imposto en Galiza. O segundo, que o castelán é un idioma propio de Galicia. E o terceiro, que los que hablan en castellano están discriminados socialmente. Bueno, isto está pasando no ano 2008. Como tamén nos din, por aquí, en Pontevedra, algúns sectores reaccionarios, que é cultura galega esa mal chamada festa dos touros, as touradas, que aparte de ser un aberrante espectáculo, por chamarlo de alguna maneira, irracional e de tortura aos animais, é tamén unha cobertura ideolóxica españolista rancia e resesa. Que non nos enganen, amigas e amigos, detrás desa persecución contra a lingua galega, contra a cultura galega, contra os sinais que nos identifican e nos identificaron históricamente como pobo diferenciado, non hai só unha persecución contra a lingua, non é só iso, ou é só é iso, mas é tamén o intento de acabar con Galiza como pobo diferenciado, como nación con consciencia de seu para eliminar calquer mecanismo de autodefensa e, por tanto, acadar o obxectivo que teñen algúns grandes poderes para con Galiza, que é un pobo dócil, sumiso, no que lle sexa posible aproveitarse precisamente de todo o noso enorme potencial, da nosa riqueza, dos nosos recursos naturais ou mesmo das nosas clases traballadoras. En segundo lugar, o problema económico. Ben o sabía Alexandre Bóveda hai xa máis de 70 anos. Queren nos facer creer que os galegos e galegas habitamos unha terra pobre, un mar pobre, e que por riba somos un pobo inútil, incapaz de xerar riqueza na nosa propia terra. Queren nos facer creer que a única maneira de vivirmos ben é a través do que eles chaman solidariedade, ou falémolo claro, caridade do Estado español para con Galiza, porque aquí, por visto, somos incapaces de producir absolutamente nada. E isto chega xa ao esperpento, esta tese, ao auténtico esperpento, cando desde forzas políticas españolas ou desde o propio presidente da Xunta de Galiza, lamentablemente, facendo bandeira do máis agudiciado complexo de inferioridade e co ánimo únicamente de procurar o sorriso de aprobación do seu amo en Madrid, chega a proclamar que o gran problema do financiamento galego cal é? Cataluña, os cataláns. Pois imos dados, nós, lamentablemente, afortunadamente para nós, os nacionalistas galegos non temos complexo de inferioridade con ninguén. Nin asumimos esas instruccións que lle chegan a estes señores desde Madrid. O problema non é Cataluña, nin son os cataláns, non é o País Vasco, nin son os vascos. Non, ese non é o problema, que non nos enganen. O problema é a estrutura unitaria do Estado español que imposibilita que este país poida ter capacidade de decisión para ordenar a súa economía e que ademais ten a billa para abrir os cartos, cantos, cando e como queren desde Madrid. Que nos deixen a nós arrecadar os nosos impostos a través dunha axencia tributaria galega, controlar os nosos recursos naturais, vincular as caixas de aforro e o aforro galego das entidades bancarias e financeiras á posibilidade de desenvolvemento económico do noso país, controlar as potencialidades enormes que ten Galiza, e aí miraremos, señores, dentro do Estado español, quen é rico e quen é pobre dentro do Estado español. E algúns levaránse unha sorpresa cando comproben que nesa chaira desértica na que se asenta a capital do Estado, Madrid, industrializada no seu día grazas á enerxía eléctrica procedente de Galiza e construída en boa parte gracias ao esforzo de milleiros de brazos de migrantes galegos, cando poidamos contrastar iso, decatarémonos dentro do Estado español quen é realmente rico e quen é realmente pobre. Desde logo é un intento torpe e burdo facernos pensar os galegos que somos un pobo e un país subvencionado, cando temos os salarios máis baixos do Estado, cando temos as pensións máis baixas do Estado, cando somos o único territorio no Estado español que demográficamente temos a mesma poboación agora que hai 50 anos, inda creen
que lles temos que estar agradecidos por esa política de solidariedade. Xa está ben. Nós queremos responsabilizarnos do noso, da nosa capacidade para arrecadar impostos, para xerar riqueza e crear postos de traballo dignos na propia terra. E o labor do nacionalismo galego nas áreas de goberno, na Xunta de Galiza, vincúlase precisamente a ese objetivo, a de pôr en valor todas estas potencialidades do país e situálos ao servizo da sociedade galega e moi nomeadamente ao servizo das clases traballadoras do noso país, para facer unha nación próspera, democrática, xusta, igualitaria, unha nación orgullosa de si mesma. Iso sí, labor meritorio que fai o BNG no goberno de Galiza, mas con limitacións tamén de carácter obxectivo, que fundamentalmente son tres. Unha, o marco político, estatutario e autonómico, que é un auténtico corsé e que impide o desenvolvemento económico do noso país. Daí que precisemos, como ar para respirar, dun estatuto de nación. En segundo lugar, o auténtico lastre que representou para este país 16 anos de goberno ininterrompido con maioría absoluta do Partido Popular. En terceiro lugar, falémolo con toda claridade, un socio de goberno que fai bandeira da sumisión e parece que naceu para ser criado de Madrid e non para defender os intereses propios do país, polo que é preciso, é urxente e ademais é posível modificar, e imos ter a oportunidade dentro de pouco, a correlación actual de forzas existente no Parlamento de Galiza e facer que o nacionalismo poda ser hexemónico ou ter maior capacidade de actuación política e social. Finalmente, temos que por todo o noso potencial, os nacionalistas, os fillos de Alexandre Bóveda, neste caso non fillos biolóxicos, fillos políticos, ou os que temos o legado de Alexandre Bóveda, o legado político, para conquistar espazos de libre decisión en Galiza no futuro máis inmediato. Boa parte do éxito, malia as adversidades, malia as limitacións obxectivas das que antes din conta, vai radicar na unidade, na cohesión e na responsabilidade dos nacionalistas. Sexamos conscientes de que o adversario é forte, sexamos conscientes das limitacións que existen e sexamos conscientes de que están dispostos os adversarios a utilizar todo, calquera método, calquera, co tal de combater o nacionalismo galego. E os dados e a historia están aí. Van a utilizar de novo o censo de residentes ausentes. En todo o Estado español, o censo de residentes ausentes provocou que unha forza política, o Bloque Nacionalista Galego, en todo o Estado español, perdera 2 diputados no Parlamento de Galiza e presenza no Parlamento Europeo co único eurodiputado que temos. O censo de residentes ausentes. Escándalo democrático que non acontece, desde logo, en ningún outro país ou Estado da Unión Europea. Si ninguén o remedia, e parece que vai ser difícil, nas próximas eleccións ao Parlamento de Galiza, os difuntos que levan 40 anos mortos enterrados van ter dereito a votar. E o grave non é que teñan dereito a votar, é que van votar. Mentres, os mariñeiros galegos embarcados na flota de altura, por suposto, non van poder votar. Dignos que é moi difícil, que é complexo modificar a lei. Por certo, hai cousas, aspectos que non se modifican a través dunha lei. Bastaría cunha decisión gubernamental. Dignos que é moi complexo, que é moi difícil, que é longo. Levan 25 anos dicindo que é longo modificar o sistema electoral en canto ao censo de residentes ausentes e siguen votando os mortos. A autoestrada AP9 fíxose antes que a modificación desta lei. O tramo Vigo-Pontevedra, Ponte de Ronda incluída, Pontevedra-Santiago, Santiago a Coruña, Coruña-Fene, Fene-Ferrol, Vigo-Tui, xa está rematada Tui-Ferrol, está feita, casi 30 anos, e non foron quen de modificar a lei electoral. Vai chegar o AVE a Galiza, si que chega algún día, e ainda imos ter esta lei electoral, este lastre democrático que, insisto, non existe en ningún outro país de Europa. Mas nós somos nacionalistas e imos estar aí como sempre estivemos, cunha única diferenza. Agora somos máis,
e estamos mellor organizados. Mesmo segmentos da sociedade galega son conscientes agora, e non o eran antes, de que o nacionalismo galego sabe e vale para gobernar este país. E, ademais, temos o futuro, o mellor da mocidade, a flor da mocidade, esta organización juvenil que se chama Galiza Nova e que este ano cumpre 20 anos da súa existencia. O futuro é deles. E aquí, un ano máis, perante a familia Bóveda, perante todos e todas vós, seguimos a proclamar con orgullo: primeiro, que Galiza é unha nación, é a nosa nación. Segundo, que o nacionalismo galego se insire nunha visión democrática e antiimperialista do mundo. Non é admisible un sistema económico, político e militar que condea a fame, a destrucción e a miseria as 3/4 partes da humanidade. Terceiro, que como nacionalistas levaremos a cabo e non renunciaremos ao obxectivo que teremos nós ou os nosos fillos de pisar algún día o chan dunha patria soberana e de exercer o dereito democrático inalienável de autodeterminación nacional para Galiza. En cuarto lugar, que honramos a todos os homes e mulleres que deron a súa vida, que padeceron exilio ou persecución, que defenderon a liberdade e a soberanía de Galiza, os seus dereitos nacionais, asumindo o exemplo de Alexandre Bóveda, a súa integridade ética, o seu compromiso político con esta terra, a súa entrega ao país, como un legado imprescindível para construir o futuro de Galiza. Galiza ten mártires porque Galiza ten historia, e non é precisamente unha historia de docilidade e de obediencia sumisa ao invasor. Tamén temos os nosos heróis como calquera outro pobo, e moito lles debemos. Galegas e galegos de ben, nunca poderemos esquecer estes patriotas mártires e o que fixeron por nós. Son o noso exemplo e o noso estímulo para seguirmos adiante. Por todos e todas nós, pola memoria de Lois Obelleiro, viva Alexandre Bóveda! Viva Galiza Ceide Popular!